Ademais dunha primeira toma de contacto, a reunión desenvolvida esta mañá no Concello da Pobra entre representantes da Confraría e a deputada provincial de Mar, Cristina Capelán, serviu para avanzar no mellor deseño das subvencións que a Deputación da Coruña convoca anualmente para as confrarías. Este ano introduciu novidades incorporando unha segunda liña destinada á exaltación dos produtos pesqueiros. Este ano ten aí uns pequenos cambios que se mellorou. Eu creo que esa subvención anda case aporta un segundo eixo para a resaltación de produtos e é compatible con ese primeiro eixo que xa existía, que vos utilizades para personal, non, de comercialización. Os responsables do Opósito pobrense transmitiron tamén algunhas das súas suxestións de cara a futuras convocatorias, nas que, ademais dun incremento da partida orzamentaria, demandan a cobertura do 100% das contratacións para garantir a viabilidade das confrarías máis pequenas. A situación agora é moi complicada, porque o marisqueo está vivindo unha situación moi difícil, porque hai produtos que xa non os hai, o berberecho, por exemplo, non está habendo, a babosa non está habendo. Entonces, as cofradías o que vivimos é un pouco do porcentaxe que se lle está aplicando ás ventas dos mariscadores. Se as ventas son mínimas, evidentemente o porcentaxe co que se queda a cofradía é moi pouquiño, que non dá para sufragar os gastos da cofradía, gastos de personal e todos os gastos que a cofradía conleva. Tras o seu paso pola Pobra, Cristina Capelán desprazouse ata Rianxo, onde mantivo unha xuntanza con responsables municipais e da confraría.